Bo día, meu nome é Vanessa Rodríguez Pousada, son vicepresidenta de Sogasex, psicóloga, sexóloga. Neste espacio de Conversas con, hoxe contamos con Ricardo Fandiño Pascual. Para mí é un enorme placer contar con Ricardo en Conversas con, xa que somos compañeros dende fai anos, escribimos juntos La lucha sexual de los adolescentes en la hipermodernidad, un segundo libro que será publicado en xuño deste 2021, titulado Ser adolescente, a transición ou destino, é publicado pola Universidade Oberta de Cataluña. Pois Ricardo Fandiño é doutor pola Universidade de Vigo, psicólogo, é membro de Sogasex, é presidente de ASELA, Asociación para a Saúde Emocional na Infancia e na Adolescencia. Con Ricardo imos falar un pouco da actual situación de pandemia e nas posibles implicacións deste contexto na sexualidade adolescente, do momento actual que estamos vivindo na educación sexual, entre outros temas relacionados co desenvolvemento da sexualidade. Bo día, Ricardo. A primeira pregunta iría un pouco pensando no comezo da pandemia e tendo en conta ese encuadre, en ese momento no que chega a pandemia, cal crees que o marco social no que se encuadra a sexualidade adolescente? Bueno, pois, bo día, Vanessa. A ver, o primeiro que temos que ter en conta é que a vivencia que os adolescentes teñen da sexualidade non é unívoca en todos os momentos sociais. Efectivamente, a pandemia chega nun determinado momento que precisamente é un momento que penso que é de cambio na vivencia que están tendo da sexualidade os adolescentes. De feito, o libro que escribemos conxuntamente iba sobre isto, ¿no? Sobre cales eran as características diferenciais da vivencia da adolescencia nese momento. Eu destacaría varias. Primeiro, que a sexualidade dos adolescentes está marcada pola emerxencia da diversidade sexual e pola emerxencia de todo o movimento feminista e de toda a loita pola igualdade de xénero. Eso estaba moi presente. Despois, pola presencia de Internet como un espacio de socialización e de acceso á información que é moi predominante en todas as idades, pero que na poboación adolescente é moi importante. E tamén polo peso que ten a adolescencia socialmente nese momento como unha idade de referencia a que todo o mundo quere pertencer, ¿no? Os nenos queren ser adolescentes e os adultos pois tamén teñen esa referencia sociocultural da adolescencia como algo desexable. Eso que nos leva é a toparnos cun risco, digamos, dunha sexualidade excesivamente banalizada, excesivamente mercantilizada, por unha parte, e, por outra parte, cun interese dos adolescentes nunha sexualidade moito máis diversa, moito máis ampla, moito máis complexa que en xeracións anteriores. De feito, xusto no momento en que chega a pandemia, estábamos no Estado español nun forte debate sobre a cuestión e a importancia da educación sexual. Xa non nos lembramos, agora parece que se retoma o tema, pero naquele momento estaba o debate do que se chamaba o PIN parental, ¿no? Aquelo parece que pasou nese momento, pero digamos que era un momento no que toda a cuestión de sexualidade e adolescencia, había moita polémica ao redor da cuestión do acceso a contidos pornográficos,
todo eso estaba moi no debate social e, efectivamente, aí é cando chega a pandemia. De feito, agora parece que o tema do PIN parental volve a estar un poquinho no foco da atención. Por que crees que é tan doado que haya unha confusión na que se pon que a educación sexual é unha ideoloxía? Bueno, eu creo que é unha cuestión de descoñecemento, non? A ver, a sexualidade é unha realidade complexa que sempre está atravesada por preceptos morales, históricamente, non? Ten que ver ca relación, ten que ver co encontro, e entón como se determinan, cales son os límites desas relacións e desos encontros, sempre está atravesado por determinados preceptos morales no sentido filosófico da moral, non únicamente no sentido religioso, que tamén. Pero digamos que tamén hai un desenvolvemento moi forte, no? Dende principios do século XX ata agora, do que deberíamos chamar a sexoloxía científica, no? Que ven falando da sexualidade dende outro lugar, non dunha sexualidade inmoral, no? Sino dunha sexualidade na que, digamos, a carga do peso das ideoloxías pois está menos presente. Isto, bueno, parece que hai unha parte da sociedade que o admite ou o considera válido, de interés, pero hai outra parte da sociedade que non quere admitilo porque probablemente esa sexoloxía científica pon en cuestión moitas das cousas nas que se basea, bueno, pues, as súas crenzas e o seu funcionamento, non? Bueno, isto é o mesmo que o debate entre, bueno, pues, cuestións como a mí cando me falan de isto, ¿no? Destas crenzas ao redor de que a sexoloxía e a educación sexual poden realmente pervertir rapaces, é algo así como falar pois, do terraplanismo, ¿no? Como que ou que falar de Darwin e da teoría da evolución pois pode ir contra as crenzas digamos de religiosas, ¿no? Bueno, é un pouco por eso estes debates non conseguimos chegar a moito acordo, ¿no? Porque estamos falando de niveles diferentes, non? Entón, eu creo que cando estamos falando de educación sexual e de educación sexual nas escolas, pois estamos falando de un área de coñecemento que se leva desenvolvendo pois, moitos anos por grandes maestros e xente que desenvolveu moito estas teorías, non de calquera maneira. Sí, porque, de feito, eu aí o que me pregunto ás veces é se como sexólogos tamén non estamos tendo unha carencia a hora de difundir para que a sociedade entenda o que é a educación sexual, ¿no? Porque se tende a facer unha identificación entre educación sexual e o acto sexual en sí mesmo, ¿no? E cando a educación sexual sabemos que é algo moi amplio. Entón, como profesionais, que poderíamos facer, no, para chegar máis e que se entenda ben o que é a educación sexual? Eu penso que como a sexualidade, como te decía antes, sempre ten esa carga un tanto moral, un tanto perigosa, un tanto atravesada polos tabús, pola represión. Os profesionais da sexoloxía e da educación sexual moitas veces nos atopamos en algo que ten que ver máis co activismo
que ca divulgación do coñecemento científico. E ás veces penso que rematan demasiado mesturadas ambas cousas, non? É así de lamentable, pero ás veces estamos máis en defender a pertinencia do noso coñecemento que en divulgar o noso coñecemento, digamos, non? Digamos que cando se fala sobre educación sexual, o problema non é que estemos debatindo sobre os contidos da educación sexual nas escolas. O problema é que estamos debatindo sobre a pertinencia de que nas escolas se dé educación sexual ou non se dé educación sexual, non? Entón, bueno, creo que eso complexiza un tanto as cousas, pero pareceme moi interesante a túa consideración, porque sí que estaría ben, non? Que poidéramos dar ese paso de falar máis, non? De que falamos cando falamos de educación sexual, non? A que nos estamos referindo, e non quedarnos anclados nese debate sobre a pertinencia ou non pertinencia da educación sexual nas escolas, que é mellor un debate que nos leva a un terreno excesivamente de loitas de poder, de loitas máis políticas no sentido de partidistas que ao mellor non nos interesa tanto, non? Ou non só nos interesa ese. E retomando un pouco o inicio da pregunta, cando falabas dos 3 momentos que caracterizaban a sexualidade adolescente no inicio da pandemia, unha delas era o tema da visibilidade tamén da diversidade, non? Que a diversidade está moi presente entre os adolescentes. Como afecta iso nas relacións familiares? Ou como crees que pode afectar? Ou que tamén é o que se atopa en Asella cando se fan formacións coa familia, porque comparado coas xeracións anteriores, eso non estaba tan presente, non? Entón, eso pode ser unha dificultade na comunicación familiar, ou as familias se ven un pouco perdidas nese tema, ou, por outra banda, igual sirve para que se poñan máis as pilas e estén máis aí en facer unha boa educación sexual cos seus fillos e fillas. Bueno, depende un pouco das familias, non? O certo é que o que sí é verdade que estábamos vendo en Asella e seguimos vendo, porque en realidade é algo que a pandemia non parou, o interese pola educación sexual, é que medraba moito o número de familias que demandaban formación en educación sexual. Eso era crecente e a min eso parecíame, e tamén profesionais, mestres, docentes, e iso a min parece un movimento moi interesante, non? O certo é que os nenos e os adolescentes teñen agora acceso a unha cantidade de información sobre educación sexual que nós, cando éramos pequenos, non tiñamos, non? Soemos decir, no, que ao mellor houbo xeracións nas que funcionou a represión da sexualidade e xeracións nas que funcionou o tabú da sexualidade. Digamos que unha maneira de educar en sexualidade era non falar da sexualidade e que, bueno, tardíamente, non, xa pubertade e adolescencia, a medida que iba avanzando a adolescencia, se iba descubrindo a sexualidade e entón chegaba aquel momento, non, que ti o explicas moitas veces dun xeito moi divertido, que tiña que ver ca charla, non? Vamos a darlle a charla o neno, a nena, non? Bueno, eso agora digamos que é un sistema absolutamente absurdo, porque o tabú decaeu totalmente. E os nenos e as nenas teñen acceso a información sobre sexualidade de maneira moi temperá. Se a información pode ser boa, pode ser mala, pero teñen acceso a información. Entón, inevitablemente, as familias necesitan formación para afrontar
este novo achegamento que ten a infancia e que ten a adolescencia a sexualidade. En isto internet xoga un papel fundamental, clave, non? Bueno, o outro é, digamos, pois eso, ¿no? Negar a evolución, pretender volver agora ao tabú sobre a sexualidade e que é mellor silenciar, pois é un absurdo, porque non se lle van poder portas o campo, ¿no? Outra cousa é, efectivamente, que os contidos sobre sexualidade teñan que estar adaptados e teñan que ser comprendidos e comprensibles segundo as idades, lógicamente, ¿no? Lógicamente, eso é así, ¿no? Pero, bueno, eso o que che decía antes, sabemos de que realmente dende unha visión científica da sexoloxía e da educación sexual a ninguén se lle ocurre falarlle a nenos de 3 anos de prácticas sadomasoquistas, como se podía estar dicindo por aí, ¿no? Eso non o vai facer ninguén, xa o sabemos. Pero, bueno, estas cousas pasan, ¿no? Estos bulos corren por aí e fa moito dano, claro. No tema tamén das familias, algo que ás veces creo que temos que ter en conta tamén como profesionais, é non só o tema de darlle contidos, que evidentemente para que eles se sentan, bueno, como distía, hai cousas nas que se lles pode escapar precisamente por como vai o contexto social, pero ás veces parece que tamén o traballo vai un pouco por empoderalos de alguna forma, que lle perdan o medo a falar de sexualidade, non? Porque ás veces sí que te atopas con familias que como que non falo de educación sexual porque non estou preparado. Non son experto en sexoloxía, pero tampouco son expertos en nutrición e educan en alimentación os seus fillos. Entonces, eso sigue habendo ou se sigue observando coas familias o tema dese medo e de onde crees que pode vir ese medo a falar de sexualidade? Bueno, é que cando temos que... Claro, esa é unha gran cuestión. Cando temos que falar sobre sexualidade cos nosos fillos, non? Digamos, dende a experiencia, porque tipos este exemplo da nutrición, non somos expertos en nutrición, pero podemos falar de nutrición, bueno, dende algunha información que temos e, sobre todo, tamén dende a nosa propia experiencia, dende a nosa propia vivencia do que é alimentarnos, ¿no? E alimentación, a experiencia que tivemos durante toda a vida. Pero eu creo que no terreo da sexualidade tal vez hai situacións nas que sí, situacións nas que non, pero atopémonos con nais, con pais, que aínda teñen moita dificultade a falar da súa propia sexualidade, incluso te diría pensar e facer algún proceso, digamos, reflexivo sobre a súa propia historia sexual. O cal, o mellor, se achegan o tema e tamén, bueno, pois con certas inhibicións, con certas vergonzas, con certas inquedanzas que lles costa poder traballar cos rapaces, non? De feito, unha das cousas que as familias lle dá pánico na relación cos rapaces son as preguntas directas que estos podan facer sobre a sexualidade das nais e dos pais, non? E se preguntan moitas veces se teñen que contestar a esas preguntas ou non teñen que contestar a esas preguntas, non? Dende onde teñen que falar aí? Porque a sexualidade tamén ten moito que ver lóxicamente, ca vida íntima, non? Entón, ata que punto unha nai e un pai ten que revelar da súa intimidade aos seus fillos? Bueno, non é necesario, non? Ou en todo caso, non é necesario tanto. Pero en todo caso sí que é recomendable que un poda ter feito
algún traballo no que reflexiona sobre si mesmo e sobre a súa historia sexual. Faltanos moita cultura de todo isto. Entón, nos obradoiros con familias, o interesante que moitas veces o que pasa é isto, ¿no? Que que fan as familias é empezar a falar un poquinho de sí, levemente, ¿no? Sin entrar a grandes revelacións que, como che digo, non fa falta, ¿no? Pero sí a decir, bueno, é que cando eu era adolescente, pois eu isto vivín así, ou vivín deste xeito, ou deste outro, ou ás veces as experiencias foron por este lado, ou desta maneira, ou eu vexo agora tales diferencias. Bueno, creo que nese sentido, efectivamente, poñer as familias non tanto no lugar do saber, sino no lugar da experiencia pode ser moi interesante. E dende ese lugar de experiencia, igual non é tanto, como decías, no, falar do que fai cada un, senón que lle pode aportar moito máis a esa nena, neno, a ese adolescente, falar do emocional, no? Do que sentiu facendo cando se tivo primeiro unha primeira experiencia sexual do tipo que sea, ou no seu desenvolvemento, na sexualidade, un pouco poñer o centro no emocional, non? Sí. Salir dunha sexualidade centrada na conducta, vamos a decirlo así, para pasar a unha sexualidade centrada na relación, centrada na emoción, centrada na experiencia. Bueno, isto é moi importante, ¿no? É certo, ¿no? que moitas veces cando se pensa en sexualidade, cando se pensa en educación sexual, se pensa nunha educación sexual das conductas, pero non se pensa nunha educación sexual do prazer, nin se pensa nunha educación sexual do medo, por exemplo, ¿no? O medo é algo que está moi presente na sexualidade, ou pode estalo. Non se pensa tanto en eso, sino que se pensa directamente na conducta, ¿no? Nunha especie de visión, ás veces, pues como te decía antes, un tanto banal, e incluso diría un tanto morbosa, do que ten que ver ca sexualidade e non atendendo a complexidade da cuestión. E volvendo un pouco ao tema de adolescencia e pandemia, si temos en conta que a sexualidade é un elemento central na conformación da identidade nos e nas adolescentes, como pensas que as medidas de distanciamento social derivadas da pandemia pode estar afectando a este desenvolvemento na adolescencia? Bueno, pois eu creo que por unha parte habería algunha cousa nova e por outra parte algunha cousa que máis que nova se acelera, non? Digo que se acelera a ver, as medidas de distanciamento social nun primeiro momento temos a sensación de que os adolescentes as levan ben porque a capacidade de inmersión digital que teñen é altísima. É dicir, a primeira gran proposta que a cuestión da pandemia é que nos pasemos ao mundo virtual. E aquí estamos nos agora, ¿no? Falando deste xeito. E claro, os adolescentes adaptáronse a eso estupendamente porque é un medio que coñecen, que manexan, que se sinten cómodos, ¿no? Pero en realidad eso xa viña de atrás. E eso xa era unha fonte de preocupación pois antes da pandemia. Había moito debate sobre isto, non? Non será que os adolescentes
están socializándose excesivamente a través das pantallas e abandonando as calles. Eso non é bo, eso non é convinte, non? E de un día para outro demos a volta o discurso e empezamos a decir mellor que non vallades ás calles e seguides socializándovos a través das pantallas. Evidentemente por unha medida sanitaria, pero isto foi o que pasou, non? Entón, de entrada, capacidade para desenvolver unha sexualidade por medios virtuais teñen, eles adáptanse ao sexting, adáptanse ás aplicacións de establecer relacións a través de internet, eles adáptanse con facilidade adáptanse a ligar a través de Instagram, etcétera, etcétera. Que é o que pasa? Que aquí aparece outro elemento e eu creo que eso é o novo que ten que ver con non tocarse. Cando decimos que se establece unha medida na que só se pode establecer relación con convivintes, claro, se só se poden establecer relacións sociais con convivintes, os adolescentes teñen difícil ter relacións de intimidade pois con iguais, porque normalmente todo o que ten que ver co seu desenvolvemento sexual en canto a nivel relacional pois vai ser con iguais e vai ser cun contacto corporal que nestos momentos está vetado ou, en todo caso, non recomendado, non? Entón, ese é un interrogante. Que pasa no desenvolvemento da sexualidade na adolescencia en ausencia de corpo ou, en todo caso, en ausencia de corpo carnal, porque en ausencia de corpo virtual, bueno, o corpo sigue estando presente, ¿no? A través da imaxe, pero en ausencia de corpo carnal, en ausencia de tacto. Que é o que pasa aí, ¿no? E que é o que vai pasando aí a medida que isto se vai alongando. Es que pensaba tamén que si os adolescentes cumplen a norma tal cual, dende marzo do ano pasado non poderían darlle unha aperta a ninguén a estas alturas, si cumplen a normativa tal cual. O sea, os seus familiares, os que viven na rúa, os adultos sempre temos unha escapatoria porque hai moito máis adulto que vive en parella, ¿no? Viven familias, pero os adolescentes, non hai adolescentes que vivan, bueno, ou casi non hai adolescentes que vivan de forma autónoma ou en parella. Entonces, terían, a estas alturas, se cumpliran tal cual, non poderían terse tocado con un igual. Bueno, digamos que a proposta implícita, eu creo que explícitamente non é así, non é tanto como está prohibido abrazarse, pero a proposta implícita é esa, non? E ademais, cargando sobre eles moito, porque hubo campañas de publicidade hiperagresivas en ese sentido, é dicir, bueno, pouco menos que si te vas de festa cos teus colegas vai morrer a túa avoa, non? Sí. Entón, bueno, cargando sobre eles e sobre esa capacidade que tiveran para renunciar ao contacto a responsabilidade sobre a saúde dos maiores, dos adultos, en todo caso, non? Bueno, isto, as consecuencias desto temos que ter en conta que estamos vivindo un momento, non? Un momento circunscrito no tempo, eso é certo, non? Pero tamén é certo que non sabemos durante canto tempo vai durar esta situación. De feito, eu entendo que cando se tomaron aquelas primeiras medidas, non? Xa fai un ano,
ninguén éramos conscientes de que un ano despois íbamos a estar así. Bueno, non sei se habría alguén, ¿no? Pero a maioría da poboación non, ¿no? De prolongarse isto no tempo, o que vamos vendo é dous movementos por parte dos adolescentes. Un ten que ver ca transgresión, que, dende a miña perspectiva, é o movemento natural nos adolescentes. O normal é que ante a norma intenten transgredila. E outro movemento que ten que ver co repliegue, que digamos, é o que resulta máis alarmante dende o meu punto de vista. Primeiro, porque penso que non se visibiliza o suficiente, que desto non se fala tanto. E segundo, porque me parece máis difícil de traballar. De que estamos falando? Falamos de repliegues, non? Pois cada vez estamos vendo máis casos, vannos chegando chamadas, o punto de apoio emocional, ou rapaces cos que traballamos que non queren salir de casa, non queren ir ao instituto. Rapaces que van desenvolvendo algún tipo de trastorno alimentario, rapaces que se socializan únicamente a través de medios telemáticos, e que as familias se ven en moitas dificultades para conseguir que salan á rúa. Incluso teñen a dúbida, non? Teño que facer para que sala á rúa ou non? Incluso a dúbida de teño que facer para que vaya ao instituto ou non teño que facer para que vaya ao instituto. Non sei o dato, sería moi interesante que dende a Consellería de Educación, neste caso, en algún momento se poidera dar, pero a miña impresión é que o número de autorizacións para acceder a profesores na casa teñe que ter medrado moitísimo ao longo deste curso. Solo polo que nos vai chegando a nós do entorno profesional no que nos movemos, non? Entón, bueno, claro, evidentemente, falando do eido da sexualidade, que repercusión ten eso, no? Que repercusión ten no desenvolvemento da sexualidade dun rapaz, dunha rapaza, que opta por quedarse replegado, pechado na súa habitación, e decide que renuncia de alguna maneira o encontro e, polo tanto, renuncia tamén ao contacto, non? E, como te decía, bueno, pois a relación do corpo carnal con outro. E dende aí, cal é a nosa responsabilidade como adultos, como sociedade, para axudar e acompañar a estes adolescentes para que desenvolvan a súa sexualidade dunha forma máis sana? Bueno, é complexo, non? Porque, como te decía, eu creo que a pandemia chegou no momento en que chegou, nun momento en que as cousas xa estaban complicadas nese ámbito, non? Eu creo que, a ver, primeiro, temos que aproveitar os espacios que temos, e agora máis que nunca, para facer chegar a poboación máis nova e os adolescentes unha boa información e unha boa formación sobre a sexualidade. Os espacios que temos son, a nivel social, internet. Me parece que paga a pena que invirtamos aí. Son medios que les utilizan e me parece que é unha boa chegada. E despois temos a escola, e en concreto pois a escola pública,
que me parece que é un espacio que nestes momentos resulta moi privilexiado para que os rapaces e as rapazas, ademais de adquirir coñecementos académicos que tamén coñezan e teñan acceso a outro tipo de formacións e de informacións. A da sexualidade me parece central. Non facelo é deixalos un pouco solos, ¿no? frente a un mundo de unha información vastísima, moi confusa e moitas veces moi banal. Entón, me parece que nesto temos que ser moi conscientes e moi serios, non? E por outra parte, creo que sería importante que fóramos cambiando o discurso dende xa sobre os adolescentes e deixar de pôr tanto foco no adolescente transgresor que, dende a miña perspectiva, bueno, evidentemente, eu podo ter un sesgo nesto, ¿no? Pero, dende a miña perspectiva, a transgresión dos adolescentes en todo este proceso non foi tanta. Non vin as rúas cheas de adolescentes infrinxindo as normas ou, en todo caso, non máis do que as vin de membros de outros grupos etarios, non? De adultos e incluso de maiores, non? Non teño a sensación de que transgrediran máis os adolescentes que os adultos de 50 anos. Non tiven eu esa sensación para nada. Entón, creo que deberíamos cambiar o discurso, empezar a mirar un pouco máis a adolescencia na complexidade na que están, na encrucillada na que están. Me parece que digamos, teñen un futuro complicado polas circunstancias socioeconómicas que teñen que abordar, pero tamén me parece que repetir unha e outra vez, como estamos facendo, de que van a vivir peor que a nós, é un erro. Seguramente van a vivir diferente do que vivimos nós. E esa diferencia non ten por que ser necesariamente peor. Ademais, me parece que teñen unha potencialidade e unha capacidade de comunicarse, de construir entre eles nestos momentos tremenda, que deberíamos estar favorecendo. No eido da sexualidade, eles están facendo, con todo o tema da diversidade sexual, que é algo que na adolescencia se ve actualmente, é dicir, toda a emerxencia do trans, toda a emerxencia da bisexualidade na adolescencia é, para aqueles que traballamos con adolescentes, moi clara e moi contundente. Tamén as actitudes máis de tipo reaccionario e de volta a modelos regresivos, pero esa tensión e ese proceso de transformación está aí. Están construindo algo novo en ese sentido. E eu creo que deberíamos apostar moito por deixar que desenvolvan de alguna maneira todo eso, ¿no? Con isto non quero decir que os adultos teñamos que dar un paso ao lado, ¿no? Os adultos temos que estar presentes, os adultos temos que dar o testimonio, ¿no? O testimonio do que é a nosa vida, do que é a nosa historia, do que foron as nosas conquistas, pero tamén do que son os nosos fracasos, que aí están, e que tamén teñen que estar enriba da mesa, ¿no? Para manter, de alguna maneira, esa tensión xeracional
cada un dende o seu lugar, pero desexando, dende logo, que nos superen, non? Mais nos vale que os adolescentes nos superen nos procesos de vida e nos procesos de construir un mundo, pois, por exemplo, no eido da sexualidade máis igualitario co que nós fomos capaces de construir. Esa ten que ser a aposta. Es que pensaba nese discurso que deis de que os adolescentes van a vivir peor que a nós, que xa non se trata de solo dun discurso pesimista, sino un discurso de falta de confianza neles, como se eles non tiveran nada que facer aí, non confiar na súa creatividade, no seu potencial, obviar eso totalmente, non? E dende aí, como construir algo cando o mundo adulto, o discurso que te devolve é que non confía en ti, non? Sí, xa non só que non confiamos, sino que non lles damos nin siquiera a oportunidade, non? Lles decimos que o seu destino está xa totalmente escrito, non? Bueno, a mí me parece evidente que habería que facer unha aposta moi grande en ese sentido por eles, non? No eido que nos traballamos, que é o da saúde emocional, na infancia, na adolescencia, nós xa sabemos que van facer falta máis recursos para nenos e adolescentes. Eso é algo que é evidente. Xa o sabíamos antes da pandemia. Antes da pandemia, bueno, había un 30% de menores de 16 anos en risco de pobreza e exclusión social no Estado español. É dicir, non estar invertindo xa, dende xa, en todo o que ten que ver o desenvolvemento emocional, o apoio ao desenvolvemento emocional de nenos e adolescentes é unha perda moi importante e seguramente unha insensatez pensando no futuro, non? Bueno, botámonos as mans á cabeza, bueno, van ser terribles, vanse portar fatal, van o facer fatal, teñen un destino horroroso. Bueno, quizáis non tanto, non? Quizáis estamos moi horrorizados polo camiño que foron tomando as cousas, pero non somos capaces de aceptar que tal vez eles teñan oportunidade de facelo, bueno, moi ben, non? Esa potencialidade, ese cambio está aí. Igual, por exemplo, no eido da sexualidade, que no eido de encarar o cambio climático, por exemplo, os adolescentes. A mí me parece que teñen unha sensibilidade e unha concienciación nese sentido que hai que apostar por ela, ¿no? Porque probablemente a poboación adulta vai a ser moi difícil que a desenvolvamos xa. Entonces, bueno, esa aposta pola adolescencia, polos adolescentes é fundamental. Bueno, Isa, para finalizar e aproveitando o que decías que unha forma de acompañar no desenvolvemento da sexualidade adolescente e tamén estar onde están eles, non? Nas súas canles, comunicarnos dende aí, pois creo que ven a colación falar un pouco de Sex, ou serie, que é unha serie que fixo a Sella con a produtora Illa Bufarda e co apoio de Sogasex. Entón, bueno, en que punto se está de ese proxecto? Bueno, Sex é un proxecto moi bonito, o que lle temos moito cariño por como se xestou cas compañeras de Illa Bufarda que fixeron e están facendo un traballo estupendo, cos actores da serie, que son uns rapaces bueno, pois xeniais.
e que tivo, pois, bueno, pois dentro das posibilidades humildes, no, que nos temos, pois un impacto bastante importante, non? En canto a visualizacións, en YouTube da serie, e en canto a seguimento, consultas que xenerou, preguntas, formacións, bueno. Pois estamos, digamos, empezando a preparar a segunda tempada, pensando un pouco os contidos da segunda tempada, entre as compañeiras de Illa Bufarda e nós, e buscando financiación, que sempre é o complicado para este tipo de proxectos, non? Entón, pois, podemos aproveitar para facer un chamamento fiado o que decíamos a todo o anterior. É un proxecto dirixido a adolescentes que implica a adolescentes na súa produción e que pensamos que de moito interese e que pode ser de moito valor para eles. Entón, bueno, esperamos que as administracións ou as entidades se impliquen para que esta segunda tempada sexa posible e podamos estar estreando capítulos de cara a final de ano. Pois aí estaremos e Sogasex tamén, como na tempada anterior, apoiando este proxecto. Pois moitas gracias por todo, Ricardo. Un placer falar contigo e hasta aquí o Conversas con. Moitas grazas pola invitación.